A situación do sector naval neste momento é grave. É grave pola falta de proxectos e pola dificultade na financiación. A raíz da crise na que estamos metidos, o transporte marítimo, o que é o comercio marítimo, se disminuiu significativamente, co cal induciu a que cada vez haxa menos contratación de buques. O futuro do sector naval, o que nos tememos pola falta de implicación, sobre todo do Ministro de Industria do Goberno Central, é que o que pretenden é facer outra reconversión como a que se viviu aquí na comarca de Vigo nos anos 80. Estamos falando que nos momentos, estamos falando fai un ano prácticamente, había 10.000 traballadores traballando, son moitas familias detrás. O sector naval non simplemente son os asteleiros, cas plantillas que normalmente se están dicindo, 130, 140, senón son miles de traballadores de outras decenas de empresas auxiliares e todo o que iso abarca, incluso empresas que non están incluso dentro do sector naval, porque hai empresas de transportes, empresas de equipos, é unha cantidad imensa de xente que está sustentando este subsector. A raíz da asinatura do convenio por parte de Comisión UGT se produce no naval tres meses despois, cando se iba a solucionar a conflictividade que había na contratación que había no naval. Eles quedaron emplazados para no mes de decembro volver a sentarse e buscar unha saída á contratación no naval. O que fan no mes de decembro é coller e pechar a bolsa de emprego, a bolsa de emprego que había no sector naval, donde os traballadores, por orden de inscripción, eran chamados, os eventuais, unha vez que as empresas necesitaban traballadores, os chamaban a eles. Hoxe as plantillas dos asteleiros prácticamente están desaparecidas, estamos falando de números pequenos. A importancia da construcción levan prácticamente as empresas auxiliares. Neste momento, hai cerca de 4.500 traballadores que no último ano para aquí deixaron o posto de traballo. A previsión é que sigan salindo hacia fora todo o que é a contratación eventual, e agora o que nos estamos mirando desbordados por unha inmensidade de empresas que están empezando a entrar en eres. O problema foi que a raíz de cargarse a bolsa, o que empezaron as empresas foi a traer traballadores de outros países a mitad precio, precarizando o sector, contratando peóns para facer chollo de oficiales, reducindo os salarios, e empezou a entrar todo o mundo sin profesionalidade e sin experiencia no sector, empezaron a entrar todos pola porta. Había un preacordo entre a Factoría Vulcano para vender as instalacións de Juliana por 17 millóns de euros a empresa Armón, unha empresa asturiana. E había chegado un acordo coas empresas auxiliares as que lle debía diñeiro dunha quita do 70%, ou seja, que lle condonan ese 70% da deuda a Vulcano e solamente cobrarían o 30% restante. Ese acordo estaba, Pimar solicita da Xunta de Galicia que poña 7 millóns de euros en avais para poder financiar a construcción do seguinte barco. A Xunta de Galicia si pon ese 7 millóns de euros, e o día antes do xuicio donde se contaba poder chegar á venta de Juliana e os acreedores iban a ratificar en como que sí, que aceptaban esa quita do 70%, Pimar se desmarcou, se botou fora, igual que o Principado de Asturias, impedindo a venta de Juliana, por conseguinte, levando a suspensión de pagos ao asteleiro. Esa suspensión de pagos afecta directamente a Factoría Vulcano porque é a empresa matriz. O que obliga a Factoría Vulcano a entrar nunha suspensión de pagos, o cal o fan, pero fan un estudio antes para intentar acabar o 33, que é o barco que teñen a medio facer aí, que teñen que entregarlo no mes de xullo, e entran en lei concursal voluntaria para poder negociar cos acreedores e poñer un parche de 4 meses que lles permita facer os avales e entregar ese barco e aislar ese barco da deuda que lleven de 71 millóns de euros desde Asturias. Ese barco, se Pimar dá o visto bo ao aval, se empezaría a traballar, posiblemente para semana que ven xa se podría empezar a traballar. O problema de Vulcano é que a deuda que ven de Juliana si ven encima do asteleiro, por consiguiente, no mes de xullo, cando marche ese barco,
pois Vulcano seguirá en suspensión de pagos e se o Ministerio de Industria, se Pimar, se a Xunta de Galicia non toman cartas no asunto, non intentan renegociar esa deuda que ten Vulcano, pois obrigarían a Vulcano a pechar. O problema das axudas é que Europa non as admite. Entón, de feito, Pimar foi creado, digamos, para facer unha especie de axudas encubertas, debido aos montantes de cartos que se moven ás contratacións dos barcos. O que hai que intentar mirar que vías de financiación, eso sí, ten que estar o Estado detrás, incluso a Unión Europea, que vías de financiación se poden facer, ou a través de entidades financieras, porque é necesario que o sector, para reactivarse, necesita vías de financiación. O que nos tememos nós é que, o que vos comentaba antes, isto é unha reconversión, creemos nós, encuberta, dun plumazo Ministerio de Industria por mediación de Pimar se carga Juliana, que se queda sin actividade e se pecha porque impiden la venta a Armón e de paso pois tamén pechan factorías Vulcano aquí. Ademais, a decisión de Pimar de non renovar ou non darlles eses avales a Vulcano e os problemas todos que se están poñendo, están dicindo que o resto dos asteleiros, no momento que necesiten ir a Pimar para algún aval, pois van a ter problemas tamén, o cual posiblemente, encubertamente, sea unha nova reconversión e queren acabar dunha vez por todas polo sector naval, que é un sector maduro, como lle chaman eles, pero que na comarca de Vigo deixa alrededor de 10.000 postos de traballo. Nós creemos que neste momento o que hai que facer é reordenar outra vez o que é o traballo dentro dos asteleiros. Hai que empezar a traballar a 8 horas para aguantar o máximo posible a xente que está traballando agora. Cortar as horas extras, temos que repartir o traballo que hai neste momento no sector e que aguante o maior número de posible de traballadores. O sector naval sempre foi un sector moi organizado, quedaron moi queimados coa asinatura do convenio por comisión UGT facendo un paripé dun referéndum que non era vinculante coa asinatura do convenio, donde a maioría non participaron por decisión da CIGA, o que sí, o sector sigue fiándose da CIGA, única e exclusivamente, e nestes momentos o sector naval parou o 29, estuveron todos, a gran maioría, na manifestación da CIGA, pararon todos os asteleiros, todas as empresas auxiliares do naval, porque sí son conscientes da realidade que lles espera coa reforma laboral. É un sector dinámico, un sector que ten vida propia e que os traballadores están informados e se preocupan de saber as consecuencias que pode traer unha reforma laboral. Os traballadores do sector teñen neste momento que movilizarse, igual que se movilizaron en outros momentos, pongamos as reconversións que hubo no naval nos anos 80, para pedir carga de traballo. O que non podemos seguir esperando a que isto se resolva por si solo ou que se vaya caendo o chollo, que vayan caendo os teleiros e que vayan pechando empresas, porque ao final non vamos a quedar aquí ningún para mover isto.